Estamos con Jocan Casares Berg, o fillo máis vello de Carlos Casares, que é doutor en Filoloxía Galega pola Universidade de Vigo. Tamén é colaborador externo no Instituto da Lingua Galega e traballa como coordinador no Observatorio da Cultura Galega do Consello da Cultura Galega. Para comezar, sabemos que naciches cando o teu pai traballaba como profesor en Cangas do Morrazo. Hai un texto na marxe do 2000 do 28 de maio no que lembra aquela vez que ti e máis o teu irmán escachastes o peto dos aforros para o coche vello que se avariaba cada vez que iades a Suecia. Que lembranzas tes daquela época? Bueno, en Cangas, efectivamente, foi o primeiro lugar onde os pais foron vivir desde que eu nacera. Eles vivían en Ourense antes, que foi onde se conoceron, e marcharon a Cangas. Eu fui nacer a Suecia, Villanai foinos a ter alá, aos dous, primeiro a min e despois a meu irmão. E cando regresou xa estaban instalados en Cangas. Meu pai ganaron a praza de profesor de literatura no instituto que había ali e para lá nos fomos. Eu teño algún recordo incluso de bebé, estivemos nunha casa un ano ou así e teño algunhas lembranzas de estar ali e logo vivimos nun piso cerca da praia que lle quedaba moi cerca ao meu pai. A mí encantábame aquelo. Nos estuvimos durante os primeiros anos de escolarización nun colexio que había en Ío. Era un colexio bastante moderno para a época, era un colexio público, pero dábannos todo en galego xa nesa época, non nos puñan deberes, facíamos excursións. A miña nai era unha especie de profesora de cine, porque traía un proyector de películas e puña nas películas. Foron uns anos moi felices. A verdade é que a experiencia de Cangas eu recordo con moitísimo cariño. Cando naciches, o teu pai xa tiña varios libros publicados. Era un escritor coñecido no panorama da literatura galega. Como se vivía cun pai como Carlos, que ademais de profesor era escritor? Bueno, a ver, cando tes un pai, vives eso con normalidade. Cos anos vaste dando de conta que era un luxo. Había cousas que recordo con moito cariño. Por exemplo, ele era conocido por esas tertulias que facía, e tamén facíamos unha tertulia na casa, unha tertulia familiar. Despois de comer todos os días, había un par de horas, non tanto non, unha hora, máis ou menos, que nos dedicaba a nós, a veces un pouco máis. Era o tempo que había antes de que el se puxera a escribir o artigo que facía diariamente para a Voz de Galicia. Entón, pois ali, bueno, ainda que el era o protagonista, a nos dábanos pé para comentar calquera anécdota do día. Incluso a veces as nosas achegas, ainda sendo modestas e infantiles, resultaban que logo lle daban pé a él para escribir algo no xornal e logo víalo o día seguinte, non? Ou a veces, despois de acabar unha novela, pois comentábanos en familia, dicía, pois mira, ahora vamos a poñerlle título a esta novela. Nos pensábamos que incluso que as nosas ideas podían axudarlle, e tal. Bueno, pois eu que sei, como calquera outra profesión, afecta a familia de forma positiva. Home, tamén é certo que era unha cousa que lle ocupaba moito tempo, igual non estaba con nós todo o tempo que nos gustaría, pero en xeral vívese con moita normalidade, pois como calquera outra profesión. Fálanos un pouco de Carlos Casares como escritor. Tiña algún costume a hora de escribir ou lía vos os textos? Efectivamente, o que é o traballo do escritor como unha cousa que faz en casa, principalmente, non te vas a unha oficina a escribir, sino que, digamos, tes o teu, en xeral, casi todos os escritores teñen un sitio para escribir na casa. Condicionaba, pero tampouco creas que tanto. Por exemplo, ele escribía con nós por ali facendo gamberro, nós podíamos estar xogando por ali, el concentrábase igualmente. Incluso miña nai preparara un despacho magnífico onde el podía estar en soidade ali, pois non o usaba, el escribía máis ben no salón, incluso podía estar a teleposta a veces.
el estaba ali. Recordo que el foi pioneiro no uso de tecnoloxías, non? É dicir, cando era eu pequeniño de todo, un neno moi pequeniño, recordo, eu teria 4 ou 5 anos, recordo que utilizaba unha máquina de escribir. Pero enseguida apareceron os ordenadores, xa nos anos 80, e el foi un pioneiro total. Eso era algo que chamaba moito a atención nesa época, porque hoxe en día todo o mundo utiliza os ordenadores, sería impensable a vida sin ordenadores ou teléfonos, pantallas en xeral, pero nesa época non había. E el era dos primeiros, introducía certa... era algo novidoso, incluso había xente que pensaba que o propio ordenador pois, axudaba a escribir a novela, non? De alguma maneira, sí, porque facilitaba todo o proceso de edición, é dicir, cando escribía anteriormente a man e logo se pasaba a máquina, pois facía un montón de versións, imagínate, non? Pois escribir 300 folios a man, pois isto non vale, recortabas ali, volvías a escribilo, tal. No ordenador, claro, eso facilitaba, pero, bueno, non escribía a novela, non? E había, ao principio, había unhas certas persoas que creían un pouco que era eso. Eso tamén resultou ser moi novidoso, non? Iba renovando os equipos, e eso, bueno, pois era algo que chamaba bastante atención. En canto que se nos consultaba, a verdade é que non, pero sí que na última novela, que acabou en 2002, uns días antes de morrer, vime visitar, eu xa non vivía con eles, vime visitar a miña casa a Vigo, uns días antes solo, e truxo a novela e pediume que a lera e que lle dera a miña opinión. Eso a min fíxome sentir moi orgulloso, non? Porque era un pouco como, bueno, que xa lle preocupaba non só o meu criterio como o seu fillo, sino, bueno, pois, algo un pouco máis respetuoso. E, bueno, a pena foi que nunca lle poden dicir nada, porque xa uns días despois, pois, xa morreu. Pero, bueno, a verdade é que é algo que sí, que afecta a todos, pero tamén que se toma como algo normal, non? Ao final. O teu pai, cando lembra o momento que foi á oficina de correos na Rúa do Franco en Santiago e recolleu o paquete que contiña o libro Vento Ferido, referíase a él con unha ledicia inmensa. Sempre se sentía así cada vez que publicaba un libro novo? Home, ese foi o primeiro, entón eu imagino, aparte era un rapaz novo, tiña 20 e poucos anos, eu imagino que eso tuvo que ser, esa ledicia, pois é a ledicia da primeira vez, que probablemente non se repite, pero sí que tiña ilusión, unha persona que sentía ilusión cando escribía un libro, el era editor tamén, entón, pois, bueno, o propio proceso de fabricación, de impresión, de elaboración das portadas e todo isto era algo que seguía, e sí que lle gustaba e sí que lle ilusionaba. Non é que fora unha persona que sentira que fora vanidoso, non? Pero sí que lle importaba moito, non? Como calquera artista, non? A recepción que iba a ter a súa obra, o resultado final, era algo que sí que lle producía ilusión, e que supoño que era un dos alicientes que lle impulsaba a escribir. A túa nai, Cristina, era sueca. Supoño que habería costumes e tradicións suecos e galegos na túa casa. Como era a vosa vida diaria na que convivían dúas culturas tan diferentes? Bueno, pois era unha vida como a de calquera outra familia onde conviven dúas culturas, que é algo que cada vez é máis frecuente. Unha das cousas que quizás tuveran moita presencia neso, inda que parezca algo menor, pois era a cuestión da comida. Para nós cando estábamos en Suecia, había certos platos que nos encantaban e outros propios da comida galega. E miña nai, pois, eso sempre intentou non mesturalas, non é que fixera unha cociña de fusión, pero sí que respetaba moito que nos puderamos ter acceso a comida sueca aquí, preparábamos platos que nos facían os nosos avós cando estábamos en Suecia, e despois a Suecia tamén era moito de levar pratos de aquí, imagínate, facturaba nos billetes de avión cando se iba para lá, levaba pulpo, levaba porco asalado para facer cocido, levaba de todo, para facer empanadas aos suecos,
Eso era algo que estaba sempre presente. Despois os idiomas, pois, bueno, claro, a casa onde conviven varias culturas e idiomas utilízanse de forma normal. Nos incluso intentamos ter acceso aquí, sobre todo, á cultura sueca, estar moi en contacto con ela. O meu pai interesáballe moito, non? E a nós tamén a cultura popular. Cando chegou a televisión por satélite, poder ver a televisión sueca aquí, eso era algo que a nós nos facía moita ilusión. Líamos en sueco tamén. Bueno, estuvimos sempre en contacto cas dúas culturas dunha forma normal, como outra familia tamén que vive, digamos, de dúas culturas. Sabemos polas entrevistas que se teñen feito a teu pai que na vosa casa se falaban 2 e ata 3 idiomas. Como conseguíades armonizarvos todos? Bueno, sí, efectivamente, falamos varios idiomas. Incluso había, os meus pais, cando se conoceron, falaban inglés entre eles. Miña nai non sabía nada de galego nin de castelán, e meu pai non sabía nada de sueco. Pero logo, cando nos nacemos, a nosa nai falábanos sueco a nos, sempre. Nos sempre nos falamos sueco con ela. E o noso pai galego. E logo, o meu irmán e máis eu, supoño que a raíz das amistades cos nenos e do colexio e tal, entre nós falábamos castelán. Agora non, agora falamos galego, pero durante uns anos falábamos castelán. Entón, de nenos, efectivamente, se falaban as tres linguas. O meu pai contaba a veces unha anécdota que facía gracia. Tería eu 3 anos, ou así, estaba vendo a televisión, e lle preguntei, e dixe, mira, a nai dice egg, e ti dices ovo, e na televisión dicen huevo, pero como é? Bueno, eso relévase tamén con normalidade. O meu pai sabía sueco tamén, aprendeu sueco, entón, pois, entendíanos. É dicir, inda que nos faláramos sueco entre nós, ele entendíanos. E logo falar con el galego, pois, oye, era algo tamén completamente normal. Miña nai falaba galego perfectamente tamén, entón, pois, bueno, utilízase, acaba sendo, pois, unha convivencia trilingüe que, bueno, non resulta rara. A veces pode resultar rara a xente de fora, e incluso a veces vas incluso transformando esas cousas, valas mesturando, e a veces resulta incluso incomprensible para xente de fora, non? É algo que tamén utilizas. Hai xente presente, non queres que se enteren e colles e falas ca tua nai en sueco ou falas co teu irmán en sueco para que ninguén se dé conta. Resultaba a veces incluso, se algunha vez se cuadraba de estar con algunha persona bilingüe sueco-español, que non era frecuente, pero pasaba, pois, claro, creábache certa alerta. Pero, bueno, era nada, pois, como outras familias trilingües que hai, que non somos a única, non? É algo que se leva, pois, normal. E nas vosas viaxes familiares a Suecia, que era o que facía o teu pai normalmente? Bueno, as viaxes que facíamos alá, ao principio, eran bastante duras e longas, porque íbamos principalmente en coche. Eu creo que tiña que ver moito cas conexións de vuelos e máis cos precios dos billetes, que nesa época era algo moi costoso. E todo nós o que facíamos era, íbamos en coche hasta lá. Un ano incluso meu pai foi con Ramón Piñeiro, foron os dous nun Seat Panda que tiñamos, que era un coche moi pequeniño, e alá marcharon os dous por Europa adiante. Ele estaba maravillado, Ramón Piñeiro estaba maravillado porque dicía que meu pai conocía Europa como quen conoce as corredoiras de Lugo. E, bueno, efectivamente, ao final viaxábamos prácticamente de memoria, sabíamos que había que ir dunha cidade a outra e ibas por ali avanzando. Cando estábamos ali, meu pai disfrutaba moito de Suecia, porque lle permitía, por unha parte, estar tranquilo e concentrado. Aquí el tiña unha vida bastante axitada, había moita xente que lle pedía consellos, xente que quería velo, tiña compromisos, tiña que dar conferencias, tiña que atender moitas cousas, non? E ali, eso non sucedía, e máis naquelas épocas nas que, bueno, pois, como moito, había unha chamada telefónica de vez en cando, pero nin correo electrónico, nin mensaxes, nin nada, o sea, el estaba relaxado. El facía unha rutina, que era que había unha biblioteca pública moi boa en Suecia,
todo o que ten que ver ca cultura, cos servicios públicos, sobre todo nesa época era algo absolutamente excelente e que había unha diferencia moi grande con isto, non? Tú date conta que a nosa cidade natal, que se chama Halmstad, é unha cidade debía haber 40.000 persoas, unha cousa así, nesa época, e na biblioteca municipal, sin haber unha poboación de estranxeiros demasiado grande, pois había periódicos de todo o mundo, máis dos que podía haber aquí, en calquera biblioteca. Entón, meu pai iba pola mañán, leía El País, que o tiña ali, e algún outro periódico estranxeiro, consultaba algo por ali, iba en bicicleta, cousa que tamén lle gustaba ali, pois hai carriles bici para ir a todas partes, eso tamén era unha novidade con respecto a isto. E logo pola tarde en casa normalmente pois solía escribir. El escribiu bastante en Suecia. Recordo, por exemplo, a novela Os mortos daquel verán, que a fixo en parte ali, ou fixo unha guía turística da provincia de Pontevedra, eso tamén fixo parte ali. Bueno, aproveitaba para eso, para escribir, para pasear, para estar con nós e disfrutar do país. Tiña amizades literarias, políticas? Sí, fixo contacto en Suecia, sobre todo ao principio de todo, dunha forma máis activa. Estuvo en contacto cos movimentos políticos relacionados coa socialdemocracia, incluso coñeceu a Olof Palme, ali, que lle presentaron en Malmö no ano, debeu ser no 73 ou por aí, antes de nacer eu. E tamén tuvo certo contacto cas colonias de refuxiados políticos que se establecían ali, procedentes das dictaduras latinoamericanas, particularmente chilenos e argentinos, tamén con algúns escritores suecos. Bueno, eu creo que eso era algo que fixo máis activamente ao principio, nos primeiros anos, e, bueno, logo eso foi algo que foi mantendo. Para el, Suecia sempre foi un referente importante, un modelo social e de convivencia. El que era unha persona que creía firmemente na igualdade, no reparto da riqueza, no acceso á educación e á cultura. Eso, claro, en Suecia era un modelo neses anos, non? A sociedade socialdemócrata sueca dos anos 70, 80, e 90 tamén, era algo no que se reflexaba moita xente e ele admiraba aquela sociedade, non? E tomaba como un modelo. Como crees que influiu o coñecemento da cultura sueca na súa obra? Bueno, na súa obra quizás non haxa unha presencia grande de Suecia, ao marxe de que de vez en cando se poda referir a ela, non? Na súa obra de ficción, o certo é que Galicia, non? E certos tópicos están moi presentes, e Suecia moito menos. O que sí creo que Suecia sí que lle debeu influir moito máis no que tiña que ver coa súa conciencia cívica e no seu pensamento político e cultural, ao referirse ao que me acabo de referir, non? Ao ver a Suecia un pouco como un modelo de convivencia. El pensaba que a tolerancia era algo fundamental para ter unha convivencia armoniosa entre a xente. E iso ali vívese con moita naturalidade, ese respeto ao próximo. Había unha cousa que a él lle fascinaba de Suecia, que entre as casas dos veciños pois apenas hai muros, nin vallas. Tú podes ver perfectamente o que está facendo o teu veciño, pero ao mesmo tempo hai un respeto enorme. Tú podes estar coa túa familia no teu xardín e a 3 metros tes o teu veciño, pero en ningún modo vas a atopar miradas intrusivas, nin ningún tipo de molestia. Hai un respeto enorme sin necesidade de crear barreiras, non? E ese símbolo, que un pouco eu creo que dice moito, non, de que esa sociedade era algo que a él lle parecía maravilloso, non? Lle parecía un modelo a seguir, non? A educación da xente, o acceso a escolas de calidade, todo amparado por un sistema público, non? Que garante todo iso, non? Pagado cos impostos de todos. Iso para él
era algo que eu creo que lle axudou moito a desenvolver a súa conciencia cívica. Relacionábase con escritores suecos? Sí, tuvo algúns, sobre todo, como che dixen antes, ao principio, tuvo algunhas relacións, que logo igual foi mantendo dunha maneira esporádica, a través de cartas, comunicacións deste tipo. Tampouco era unha relación intensa, digamos, co sistema literario sueco, pero sí, por unha parte estaba enterado, digamos, que seguía a actividade literaria de ali, e logo mantiña pois, esas relacións que fixeran ao principio dos anos 70 e 80, sobre todo. Que nivel de coñecemento de sueco tiña? Pasivo, activo? Tiña un coñecemento de sueco sorprendentemente bo. O meu pai, o que tiña, entre outras cualidades, unha capacidade de estudio e memoria asombrosas. Era unha cousa asombrosa. Cando se interesaba por un tema, facíase un experto en pouco tempo. E cas linguas pasaba o mismo. El enfrentábase unha lingua pois da maneira clásica, como facían os lingüistas, que é unha forma moi difícil, que é con unha gramática e un dicionario. Pois el con unha gramática e un dicionario enfrentábase á lingua e desenvolvíase relativamente ben. Nos recordo que de nenos a veces nos burlábamos un pouco porque a súa pronuncia igual non era como a dun nativo, pero claro, pensando con distancia, a verdade que é sorprendente o nivel que chegou a ter, porque el falaba sueco, normalmente falaba sueco, iba a calquer lado e solicitaba calquer cousa, non necesitaba traducción de ningún tipo, e nos eventos sociais, nas comidas familiares, en todo tipo de xuntanzas, el falaba sueco, normalmente falaba sueco, perfectamente. Sabemos que Carlos era un coleccionista incansable, coleccionaba cámaras de fotos, trens, plumas. Lembras algo de seu afán de coleccionista? Sí, claro, eso era algo que nos afectaba a todos, porque foi xuntando na casa de todo. Eu compartín con el de forma moi activa dúas aficións, principalmente. A dos trens eléctricos, a das maquetas de trens, e a fotografía, porque eran dúas cousas que me gustaban a min. Entón, cos trens eléctricos, creo recordar incluso que esa afección empezara, aínda que a él xa lle gustaban desde sempre, porque fixera eso que fan algúns pais, que é dicir que lle compra un xoguete para o neno, pero que realmente para xogar el, non? Entón, eu creo que cos trens empezou un pouco desa maneira. Cando era moi pequeniño, cousa, claro, non son xoguetes para nenos pequenos, e empezou a construir maquetas, era algo fascinante, non? E ao final chegou a facer algunhas maquetas realmente grandes, na casa de Vilariño, construiu un alpendre, unha especie de caseta, unha casa, no xardín, solo dedicada para trens eléctricos. E ali nos metimos, ele e máis eu, a diseñar unha maqueta que contaba con máis de 100 metros lineais de vía. Unha maqueta grande, de moitísimos trens. E xa fixémola xuntos, eu axudelle. Ele era, digamos, o artífice principal, pero eu axudelle moito. E logo na fotografía tamén, el coleccionaba cámaras fotográficas, pero tamén era un bo fotógrafo, defendíase ben, de feito, teñese feito algunha exposición da súa fotografía, non? Ou incluso el realizou fotografías para algunha guía turística e cousas así. Bueno, pois iso tamén o compartín con el, non tanto a afición de coleccionalas, como si realizar fotos, iso me enseñou el incluso a revelar e todas estas cousas que había que facer antes da chegada da fotografía digital. E agora gustaríanos saber como che gusta lembrar o teu pai e que imaxes máis fortes tedes guardadas del? Bueno, lembro de moitas cousas, non? É algo que teño presente todos os días. Pero, claro, o que me quedo é sobre todo ca súa faceta de pai, non? Ca súa cercanía que tiña connosco, moito que se preocupou porque estudiáramos, porque fixéramos as cousas ben, o tempo que pasou con nos xogando. Tamén, me gusta, obviamente, lembrarme del na súa faceta de escritor, e teño esa grandísima sorte que podo
achegarme a él porque queda a obra, entonces podo ler os seus libros. Iso é unha sorte enorme, non? A lembranza que me queda é a de ter tido un bo pai que ademais foi un escritor, non? Iso é unha sorte. Que sentiches cando soubeches que a Real Academia Galega ia dedicarlle o ano 2017 das letras galegas ao teu pai? Bueno, sentime moi contento e moi orgulloso, porque que un admire o seu pai é algo normal, iso facémolo todos, pero que un país se poña de acordo para facer un homenaxe como este, durante un ano inteiro se vai a estar falando del, lendo os seus libros, facéndolle homenaxes, iso é unha cousa moi de agradecer. Estou moi agradecido e moi contento. Para despedirnos, gustaríanos facer unha homenaxe á túa cultura sueca e despedimoste cun tac-tac. Tack ska du ha!